Son eslovaca, chámome Susana Peselová. Estou rematando a miña carreira de Filoloxía Románica en Bremen, que queda en Alemanha. Veño para aquí para estudiar o galego, que é unha lingua que me dá moito cariño, que simplemente me toca o corazón. Eu falo xa 9 linguas, románicas, eslavas, xermánicas, e agora estou aprendendo galego. O galego me dá algo que as demais linguas simplemente non me dan. O que podo experimentar no galego é diferente, algo especial para min. Hai moitos paralelismos na historia do galego e na historia de lingua eslovaca. Un deles sería ser sempre lingua en contexto bilingüe, pero aínda así moi apreciada polo pobro en canto a perdurar, en persistir en loitar por ela. Falando a miña lingua materna, que é eslovaco, é para min unha experiencia de sentirme xoguetona. Falando o alemán é sentirme libre. O galego, para min, é sentirme querida, quererme a mí mesma. Entón, o máis difícil para min é o N velar. Teño unha amiga en Oleiros e outra en Ourense. Unha palabra que me gusta a min é tamén esquecemento. Teño unha relación con esa palabra porque me dio espazo libre para xogar coa lingua. Pois ao principio decía esquecementeime, pero claro que teño a conciencia de como é correcto, ¿no? Que eu xa podo decir esquecín. Baixo a plácida sombra dos castaños do noso bon país, baixo aquelas frondosas carballeiras que fan doce o vivir. Pois a estrena de Rosalía en Castro en eslovaco. Príjemnému chládku gaštanov našej dobrej krajiny. K hĺbke tieňa dubového lesa, čo nám život sladí, pridruží sa figový strom rodného domu. Ben falado! Mercado público que se celebra en días fixos. Feira. Ponse de noite pra non ter frío na cama. Pixama. Ves que mo sabes. Susana Peselova é unha universitaria eslovaca que está rematando a súa carreira filolóxica en Alemaña. Ela xa fala linguas eslavas, xermánicas e románicas, pero como a moitos eslavos ten a paixón por aprender aínda máis idiomas. Leva 5 semanas en Galicia e xa fala o galego como ven. Moitos estranxeiros, cando veñen a Galicia e entran en contacto coa nosa lingua, quedan prendados da súa musicalidade ou do brío literario e científico que ten. Pero din sobre todo que a paixón que nos poñemos en facer que a nosa lingua sexa a lingua da sociedade moderna é contaxiosa. Moitas veces penso que os nosos avós, e Castelao, e Rosalía, e o Padre Sarmiento, gozarían moito vendo que a nosa lingua ten tan bons amigos e cultivadores no estranxeiro. Hoxe acaban de coñecer unha amiga eslovaca do galego. Abur.